Que tal, señoras e señores? Son as 6:27 da tarde, chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia, chegou o momento do A Voltas co Prato. Este venres, como sabedes, levo repetindo toda a semana, pero é que este venres facemos 100 programas, un aplauso que facemos 100 programas. Espectacular, increíble. 100 programas do A Voltas co Prato. Quen contaba? Pois aquí estamos facendo receitas, no día de hoxe vamos facer unha receita espectacular, receitas que mandades vosos da casa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Papá, papá. Estou moi pesado con os 100 programas, pero vou nos repetir toda a semana. É así, rapaz. O sea, vai ser o meu mantra, constantemente. Que che parece? A mí estou encantada. Estás contenta? Sí, sí. É que te repitas tamén, non hai problema. E ti, Xulio, como estás? Está ben, a polos dous lados. Estás contento, non? non? E pola repetición. Estás contento, tal. Moi contento. Véxote rejuvenecido desde que estás neste programa. É a realidade. Imos ver cal é a receita do día de hoxe, señoras e señores. Imos ver que nos trae Maribel, da Coruña. Son Maribel e veño dende a Coruña a traervos a receita da miña bica. Batemos os ovos co azucre. Añadímoslle a nata. Batemos e botámoslle a manteiga derretida. Añadímoslle a fariña tamizada e a levadura. Mezclamos todo ben e botámolo nun molde. Temos no forno durante 40 minutos. Anímovos a que melloredes a miña receita. Iba a mosca a Maribel no vídeo, porque a mosca vai a xente... Sí, ahora vai para aquí. A mosca vai a xente guapa, eso pasa. Por eso a mí sempre me veñen as moscas á cara. Sí, xa tes cara de moscón, xa. Bueno, así que bica, non? Oxe, bica, que é un postre doce típico galego. Que rico, da con túa todo. zona, ademais. Moi da túa zona. Sí, moi da miña zona. Da miña zona faise moito en Entroido. Sí? Sí. E cal facedes vos? Nos a bica blanca. A bica máis branca, non? Sí, a bica de Laza. A bica de Laza. E a de Castro Caldelas é distinta, é que é distinta. É distinta. Tribes tamén, Sí, é non? de Tribes, sí. Bueno, pois, con que nos ides deleitar hoxe? Pois, home, vou facer unha bica blanca. Vale. Ahora como facer. Vai a arriesgar. Vale, atención, porque me dá a idea que se vai polo Tradi Begoña, Xulio vai ir pola innovación. Vou facer unha bica tamén. Vale. Pero voulle meter un poquinho de chocolate blanco. Chocolate blanco. Sí, voulle quitar parte da grasa da manteca e voulle aportar a grasa do chocolate blanco. Unha bica con chocolate blanco. Sí, unha bica de chocolate blanco. Unha bica de chocolate blanco. Unha... E ti sabes... Repito, Cho. Sí. Unha bica de chocolate blanco. Eu, de verdad, xente da casa, non vos asustedes, ó. El é así. Hai que confiar nel. El é así. Veña, a cociñar, rapaces, que despois vai estar todo seguro. Que tiñas que levar a nata, non? Dixete. Sí. É esa. Vale, moi ben. Quedo con Begoña, veña. Moi ben. Begoña, importante. Importante. Veña, que é importante. É importante, eu xa teño aquí un pouco de nata montada. Boa, tes aquí a receita? Non, Non me fastidies. Pero por que non tuveches que descubrir? Escoita. Porque despois non me acordo. Ten a receita. Espera. Claro, deixe as cousas. Espera, non. Ten a receita, que crack. Non, hoxe non probas a bica, Sí, probo. Pero son as cantidades, non? Sí, quero ler agora tú, Sí, por vale, leas. veña, vou dicir eu. Veña, medio litro de nata. 16 claras. 16 claras é todo iso. 16 claras, sí. Mima. Sí. Vale. Ah, Mira, agora medio botas- litro de nata, Medio litro de nata. xa o teño montado ca metade do azucre. Vale. Sí. 16 claras. Que agora vou nas montar xa Con máis azúcar que con lle máis botaches, azucre, non? exactamente. E despois leva 600 gramos de fariña e Sí. 800 de azúcar, é isto? Sí, Ah, vale, os 800 de azúcar estálos repartindo, entendo. exacto. Teño letra de médico. É que tes... Queres unha receta? Home. Son moitas cousas que hai que levar na cabeza, eu entendo que o anotes, pero sí que tes letra un pouco de... Sí, home, porque foi De a médico. presa. Que crack. Como me Deixa aí. descubriches. Esto despois vámonos sortear, eh? Hombre, firmado. Hai no que sortear, firmado, eh? Por todos. Claro, ti xa sabes, además facendo bica branca, Home. sabes? Espectacular. Todo Espectacular. branco aquí, non? As claras. Todo blanco. Azucre, Sí. fariña. Sí. A Depois nata, voulle dar todo. un toque diferente, que vamos a facer un tofe. Un tofe? É un orfideur de caramelo. Xa verás. Un tofe. Sí, Que así o caramelinho. de acompañamento. Xa verás que rica queda. Pero que yo vas poñer? Vas yo poñer por riba a bica ou... Como se fora unha sopiña por debaixo. Ah. Xa verás. E así sea, convirtes en un postre, de repente. Claro, de repente, en vez de ser unha Claro. bica que ti podes ter
Sí. Non? Na Sí, casa sí. ou comprar para tomar co café ou co que sexa, de repente facemos un postre. Ah, pois que maravilla. Pois mira, seguramente haxe moita xente na casa que está vendo o programa e que quere comentar como é a súa bica. Sí. Ou que postres lle gustan, simplemente. sí. Por lo mellor hai alguén que lle gusta algún postre, bueno, pois que chame 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar, falar con nós e recordade que como todos os días, de luns a venres, especialmente este venres que facemos ten programas, todos os días repartimos 100 euros, 50 dunha vez, 50 doutra, así que chamade ao Voltas co Prato. Mira, ves esta cámara, ves esta cámara. Pois esta cámara está con Xulio. Por eso veño ahora ti contigo. tamén, xa estamos os tres. Porque estaba a cámara contigo, senón, Bueno. olvídate. Veña, acá. Bueno, mira, aquí teño a manteca de vaca Cheira a manteiga moitísimo. e derretín aquí o chocolate blanco, Cheira a vale? manteiga moitísimo. Mira, son 200 gramos de manteca e 75 de chocolate. E ahora voulle botar 250 de azúcar. E vouno Vale, entón xa mesturaches o chocolate ca manteiga. o chocolate ca manteiga. Vale. Eso é, ca manteca. Repíteme, por favor. 200 de manteca. 200 de manteca. 75 de chocolate. 75 de chocolate. 75 gramos de chocolate. E 250 E ahora de 250 de azúcar. Leva bastante azúcar. Leva bastante azúcar porque vai levar máis cousas, cañones. Vale. Ahora, metemos todo nun bol. E ahora vamos a ir engadindo 4 ovos. Dun en un, vale? É importante ir botando dun en un. E vamos montando toda a nosa zaragallada. Que Vamos postre, incorporando ben. que postre nos vas deixar por rapaces da Universidade da Coruña que están hoxe aquí, con nós. Hombre, claro, terán que probar despois. Comunicación audiovisual da Universidade da Coruña que están aquí, veñen con fame, os pobres, varlle deixar unha bica maravillosa, para probar, con chocolate blanco. Co chocolate blanco. E despois vou facer un acompañamento tamén. Vou facer tamén, ca mesma liña de Begoña, un postre, pero vou a facer un salteado de frutos secos, de fruta fresca. Vámola a flambear, vamos a facer un... Vas facer lume no plató outra vez? Un poquinho, sí. Como che gusta facer É lume a no ti, plató, é a ti. A min gustame que fajas ti. Porque se arde o plató é culpa túa, non miña. Pero hai RP. Hai seguro. Bueno, vamos chamar a convidada de hoxe que pase, por favor, quen está hoxe connosco, Maribel da Coruña, un aplauso para ela. Hola, Maribel. Hola. Que tal? Como estás? Moi ben. Estás ben? Estou ben. Así que eres larpeira, non? Moi larpeira. Ah, sí. Gustan as bicas? Que máis te gusta así de postre? Todo, doce, O, por exemplo, chocolate. o roscón de reis. Tamén. Gustache? A tarta larpeira. A larpeira encanta, a min, Oh, que rica está a larpeira. Todo que sea doce. A larpeira ten que estar un pouco, non pode estar moi seca. A mí non Molladiña. pode estar seca, ten que estar así, húmeda, sabes? Moi ben, vamos ver o que está facendo Xulio. Pois Vamos mira, ver. Veña, que che conte. mira, botelle aquí. Teño os 4 ovos, a manteca de vaca, o chocolate blanco e o azúcar. E agora vou incorporando unha tandada de fariña, que son 400 gramos de fariña, e unha tandadiña de nata para montar. Vale? Son 200 de nata para montar para 400 de fariña. Empezamos ca fariña e alternamos e rematamos ca fariña tamén. Claro, entón, por iso Begoña estaba co papeliño, porque as cantidades son moi importantes, non? Claro, nos postres sobre todo son Claro. moi importantes, e nos biscoitos máis, porque senón non sube. Sí, sempre dicimos que son un pouco alquimistas, non químicos, os reposteiros, e neste caso é evidente. Está ben que digas o de químico, porque a veces me esquezo do lévedo. O lévedo vai agora no medio destas mezcluras que vamos botando, incorporamos o lévedo e seguimos mesturando todo. Vale, é que non faja grumos, non? É que non, claro, xa non fai grumos porque o estar quente axúdanos a que se disolva ben. Moi ben, pois vamos con Begoña. Veña, Maribel, vente, deixamos Vamos aí para traballando, Xulio. Vamos alá. Vamos. Mira, Por de mira. Begoña blanca, Branca. como a Mira que boa merengue, como a pinta, neve. Por nada, eu xa teño aquí as claras que xa repartín a metade de azúcar na nata na clara e agora estou mezclándoa. Sempre boto a parte máis pesada que é a nata e boto a parte máis esponjosa que ten menos peso que a clara. É o que fago para envolver, en vez de facelo cunha lengua, o que fago é ca mesma varilla, vale. fagolle así, para que se mezcle ben. Astras. Non se baixa. É un bo truco, Ves? Mira, Atención á xente da así casa, é un bo e truco así. que as varillas, para mesturar. As varillas para mesturar. Ti sabías esta historia? Non. Aí vai. Nunca Os fixeron. truquiños non. Verdad. A miña parecese máis De Xulio. a sencilla, É que máis... esta é moi blanca, verdad? Sí, pero seguro que está boa tamén. Parece que está enferma. Seguro que está boa tamén. Parece que está enferma, Seguro que Xulio. despois colle color. Colle color. No forno, pero digo eu, por exemplo, ti a bica con que a acompañas? O sea, como a comes?
E tal cual, un Só así, cafetiño, cun café. cun café. Pero con licor A café. veces con tamén. chocolate, non, con licor café non. A Eres veces con chocolate. Eres de mollala ou Non, non? en seco. En seco? En seco. Buah, pois a min gusta de mollala co café, eh? Non. Ves, que curioso. Eu sou máis de mollala. Bueno. Pois mira, aquí estou, xa teño mezclada a clara ca nata e co azúcar e teño ahora a fariña. Vale, e vai botar a fariña, pero eu, mentras tanto, vou atender á chamada que temos por aí a alguén que quere falar con nós. Creo que... Anxo, non? Que tal? Boa tarde. Boa tarde, medio home. Bueno, home. Xa sei quen é. Xa sei quen é. Xa sei quen é. Acertou, Eres eh? Anxo Tribes, pero seguro. Que tal? Ves? Anxo Tribes, además, cociñeiro, amigo de Begoña, verdad? Sí. Amigo do programa. Eu creo que, sendo da pobra de Tribes, debes chamar para protestar por algo. Home, pero vos que estades facendo? Bicas. No. Eso non son bicas. Hai que partir da base que eso non son bicas. Pero como que non son bicas, lo? Como é a bica? Bica é de Tribes. Vale, mira, gústame a tua actitud porque queixo só é o do Arzúa. Non hai outro queixo. E ahora Entendo. mira, e ahora mesmo con estes dos protocolos e tal, eu sempre vou cunha bica protocolaria, pero sempre é de Tribes. Non é... Bueno, pois mira, xa que che gusta tanto o protocolo, podes vir un día ao programa, cociñar e traes unhas bicas. Unha docena se fai falta, eh? Vale, xa está. A mí, Anxo, de verdad, o sea, increíble. Ahora necesito que te molles un pouquiño. Contame. Ainda que sexas amigo de Begoña, e vai. Ti quen crees que vai gañar no día de hoxe? Quen crees que vai facer a bica máis saborosa? No, o bizcocho, eso non é bica. Bueno, xa estamos. Mira, xa o temos discutido moitas veces. Begoña, xa está, Begoña. Xa está. Ti céntrate co teu, déxeme falar a min con él. A ver, Por descarte. cal crees que vai estar mellor? É a de Bego, sin duda. A de Bego, dixo. Bueno, ainda che quero un pouquiño, ves? Ainda che quero un pouquiño. Home, eu tamén lle quero moito. Bueno, Anxo, vente un día por aquí, vale? Venga, por vémonos, anda. Veña, un bico gigantesco para ti, para toda a xente da Pobra. Acordádevos, eso non é bica. Chao. Anda. Que crack, vaya crack. Buenísimo. É un crack, é un magnífico cociñeiro, Sí. Magnífico cociñeiro. Ten uns pratos. Sí. Un edificio, sí que fai cas castañas, fai así como Fai unhas castañas guisadas. verdad? Con panceta. Oh, esas. Eso probei é desas. unha auténtica pasada. Increíbles. Bueno, Sí. vamos ver o de Xulio, que el rematou. Ti estás aquí a voltas, verdad? Eu xa rematei tamén, pero pode ser un de Xulio. A voltas co prato, nunca mellor dito. A ver, vamos ver a Xulio. Necesito unha man aquí. Ajá, que queres a miña, a convidada? É igual, hai que ter conta do papel solamente. Veña, vamos te facer traballar. Aí, e agora vamos a botar xa Sí? todo Vale. toda a nosa base, Vale. a bica, mira que textura ten máis boa. E ten que ir ao forno a 180 graus durante uns 50 minutos. Forno, 180 graus. 50 minutos. 50 minutos. Eso é. 50 minutos nos tempos. Pero habrá que facer algo de máis, xa, lo? Así, Claro. un pouco de máis televisivo. Unha liña así, ves? Bueno, creo que Begoña está a piques de rematar. Agora vouche pedir, Maribel, que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali na Vamos, vale, cadeira, vale? entonces, vale. Un aplauso para Maribel, que está con nós, con Maribel da Coruña. Vamos xunta a Begoña, que creo que tamén quere rematar a súa bica para meterla no A ver. forno. Ei, A ver, Bego. Mira. Pode estar boa co que Buah, che levou, parece nata todo, verdad? Sí. É super guai. O sea, ten a textura, Claro. vendo así, parece que ten a textura da nata. Xa verás que boa queda. Sí, eso ten que dar ligerito. Pois igual que a túa que leva manteca. No, a miña non, estaba dicindo A por ver, dar esta mono. canto tarda. Esta, unha hora a 180 grados, co forno prequente a 200. Vale, unha hora, 180 grados, co forno prequente. A túa como era, Xulio? 50 minutos, 180 graus. Pois veña, vamos ao forno, rapaces, veña, vamos a abrir o forno. Abrimos os fornos do voltas co prato, metemos dentro, que queredes? Que queres, Begoña? Eu quero un galo, que me gusta moito o Un galo. galo? Sí. E ti? É o pavo. Pois un dos dous vai ser o que teña que soar, vale? Estades preparados? Todo Sí, listo? Todo todo ben? listo. Sí. Pois mentras tanto voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre a bica, porque as nosas bicas son unha das lambetadas máis populares de Galicia, e sí, falo en plural, porque non todas son iguais, Cada unha ten o seu aquel. E iso é o máis fermoso do asunto. Na terra de Tribes, fana máis amareliña grazas á manteiga de vaca e aos ovos enteiros. E ademais, leva esa capa de azúcar e canela que lle chega ese algo especial cando sae do forno. Por outra banda, a de Laza chama lle atención bica branca, grazas á nata e máis ás claras montadas a punto de neve.
Unha delicia que xa ten Begoña no forno cocéndose. Veremos que tal lle queda. E sí, tamén están, non me olvido, a de Castro Caldelas, Bergantiños ou Neda. Para ser un galego auténtico, 100% do país, hai que probalas todas. Incluso habería que probar a de Xulio, que penso que é a primeira do mundo que leva chocolate branco. Como sempre, tensión máxima no a voltas co prato, E non se me esquece, Temos festa da Bica, en donde? En Tribes, claro. No 2023 celebrarán a súa 50 edición. Parabéns, que non é sinxelo chegar a 50 anos e que sexan moitos máis. Ou non, Begoña? Sí, que sean moitos máis. Que sexan moitos máis. É verdad. Sí, porque senón despois Anxo xa sabes como se pon, Sí, sí, no, que non se enfade con nós. No, que non se enfade, e que non se enfade tampouco a nosa queridísima Lucía Rodríguez, presentadora da Televisión de Galicia, que é de Castro Caldelas, e a súa mamá fai bicas, así que un bico tamén para ela. Sí, señor. Que vas facer? Vou facer o caramelo. Entón empezo con azúcar na sartén. Vale. Deixo que se vaya caramelizando el solo. Nin auga lle botas, nin No, nada. nada. Tarda un chisquiño, vaise... Non ves que xa se empeza a collerse un poquinho de color? Pero bueno, Quédase como ves, pegadiño, ves, non? Vaise xa como- empeza. sí. Ves? Aí como empeza. Hola. A ver, podes facer, fai. Son como geysers. Mira, vou dicir unha cousa. Sí. O caramelo é a Oh. cousa que máis queima. Nin queima tanto auga, nin queima tanto aceite. Porque che queda aí, O non? caramelo queima moitísimo. Porque che Hai que queda ter aí, moito pam. cuidado, sí. O sea, que te de moito tino na casa, estades vendo ese caramelo, xa está Claro. collendo ese marronciño, Sí. esa cor que parece un geyser. Entón hai que ter moito cuidado con isto. Vale, porque claro, o caramelo entendo que se che cae, por exemplo, na mao, pamba, queda aí a temperatura, non? Exactamente, hai que ter moito cuidado. Bueno, o teu é un acompañamento bastante sinxelo, non? Pero Bueno, resultón. Xa verás que bonito Chamámoslle queda. resultón. Vamos ver o de Xulio como é. Resultón Zulio. facilón. Que Xulio. Resultón é facilón. E o teu tampouco é difícil. O Non meu, viñes aquí, o meu non ten un viñes montón de aquí. cousas. Ten un montón de cousas. Viñes aquí despabilán. Mira, Deixa- É que mira, manteiga. manteiga. Como non? Como non? Un postre, Como uns, non? uns 40 gramos de manteiga, máis ou Como que un menos. postre? Se ti botaslle manteiga aos entrantes, ao primeiro plato, ao segundo plato, e de beber, manteiga. Ou non é así? Bótolle un poquinho de mazá picada. Vou facer que non oín, Vale, fai que non oiches. Obviemos, Uns arándanos. Mira que arándanos, mira que tamaño de arándano, os arandos Mira que estes bichazo, son grandes, Pódelo probar, Sí? Sí, que además ahora estamos en tempada, están buenísimos. E botámoslle un pouquiño de azúcar moreno. Están moi bons para a bica de Xulia. Vamos facer a pregunta de concurso. Vale, vamos alá. Cal dos dous cociñeiros cometeu o temible acto de botarlle chocolate branco á súa bica? Eu, Xulio Mato, de Silleda, e non foi tan terrible, Bueno, Vai estar moi rica, xa vai verás. estar rica, pero quen lle puxo chocolate á súa bica? Xulio Mato, de Silleda. 50 euros en xogo. Podedes comezar a chamar ao Voltas co prato e levaredes 50 euros para a casiña, vale? Veña, chamade, tedes aí o teléfono, chamade, xa. Xa tiñades que ter chamado. Vale, mira. 664-483419. Vale, despois Mira, ahora temos dos xa, arandos. como ves, o azucre xa o temos Ala. disuelto ca manteiga, vale? E agora os arandos xa empezan a soltar ese colorciño que os fai tan característicos. Entón, agora, o que vamos a facer é... Están moi ricos os darlle- arandos, Están moi ricos, Que acabo de Darlle un probar. toque de ron, Bien, vámolo flambear sí. e vámolo rematar con as noces. Tes chisqueiro, Sí. sí. Tes o lume. Teño o lume, teño o chisqueiro e teño o ron. Compañeiros do equipo do Voltas co prato, por favor, vamos facelo. Vamos baixar as luces do plató. Baixamos as luces do plató. Como me gusta baixar as luces. Sí que che gusta, sí. Sí. Atención, para este salteado, para este acompañamento, lume. No Voltas co prato, aí está. Es, Lume como siempre. de 100 programas. Evaporamos o alcohol. Oi, que canti. Que Esta- tiñas maus un pouco Esta frías. salsa vai para acompañar a bica, calquera biscoito, incluso un foie gras. No, moi ben. Está boa para todo. Moi ben, moi ben. Moi ben, Xulio, podemos levantar as luces que non lle Botámoslle dixen aos compañeros, fixeron ben en levantalas. Un pouquiño máis de Non se azúcar. deixar guiar por min. E as noces. Entón agora vamos a deixar que se cociñe un pouquiño aquí. Ala. Bueno, moi ben, Moi ben, de verdade, E mira, Xulio. como xa se apagou o lume, quere decir que xa non temos alcohol aí. Vale? Entón Moi xa ben. vale... O acompañamento de Xulio pinta bastante ben. Vamos ver o de Begoña porque estou escoitando. Plan, plum, plan, Mira como mola. plum, plas, pum, pam, pum. Pero que che fixo o plato, muller. Pero que faso? Estou facendo uns fíos de caramelo, Pero xa que che é dixen. iso? Uns fíos de caramelo. E fanse así.
Sí, a ver, vai máis técnicas, pero esta é unha delas. Mira, ainda lle trouxen o precio, 2,50. Pódese comprar en cualquier lado. A ver se pode ver por aí, Unha pero ferretería. non é mentira. 2,50, 2,50. Espera, Vas aí. tomar un café con cañotas, invítate cañotas e podes comprar xa a varilla. O aparello para facer o caramelo. Sí. De verdade, Begoña. Eres moito, Mira, aí vai. Hoxe viñe... Mira, o caramelo que estaba na tixola que... Mira. Outra cousa, o caramelo aguanta moito antes de volver a solidificarse. Ves que o plato está un pouco frío. E xa solidificou. Entón xa solidifica. Pero Aí. se a tixola tes quente de sacala do lume, aguántache. Aguántache, Vale, sí, vale. para ir montando. E con este vou aproveitalo aínda, vou no mollando, ves? Volve quentar o das puntas. Exactamente. Como... Dio. Entón, agora xa que empeza a facer o caramelo, vou aproveitar xa para ir poñendo, porque ese vou facer... Vou facer un tofe. Wow. Gustache o tofe? Sí, podo probalo. Podes probalo despois, ainda non Vale. está feito. Non lle metas o dedo que isto queima. Mira, Peño, é que... un dadiño de mantequilla, vai chegar así. Vale, pero o tofe, o caramelo, que hai moitísimos caramelos de tofe, Sí, como se fai? Porque vin que fixaxe o caramelo, agora botaslle manteiga. sí. E agora voulle botar nata. Tamén. Sí, así. Entón, vai nos quedar unha salsiña riquísima e con moito brillo. E cos sabores e a manteiga vas conseguir ese caramelo antiguo que todo o mundo se acorda del. Sí. O tofe, Exactamente, os os tofes. caramelos. Que viñan cun papel marrón. Sí, correcto. Sempre lle gustaron Mira. moito os avós dese Mira. tipo de caramelo. Ese é o de eucalipto. Son os dous que máis triunfaban. Ola, mira que Por faz. isto vou gañar hoxe porque mira que rico está. Ola. Mira que Sí, pinta. mira que pintaza. No, Xa pois ten verás. boa pinta. De que te vai rir ti? Vai ter mellor pinta da que ten, A cañotas. ver. Ahora non ten boa pinta. Pero... Ule guai. Sí. Buah, que Mira. xa ule a Mira, tofu, sí. claro. Xa ule o tofu. Que? Sí, Ule ou vai. non A ule? tofe. Tofu. Tofe. Tofu, joder. Tofe. Tofu é de soja. Ah, tofe. Tofe é de caramelo e nata. Ah, vale. Estaba eu confundido. Bueno, remataches ti, rematou Sí, Xulio, sabes eu como estou facer? Voulle preguntar ao público a ver como está a situación, que lle está parecendo o programa de hoxe. Vou coller por aquí o micro. Hola, benvidos ao programa, benvidas. Primeiro vamos falar coa convidada. A ver, Maribel, como estás vendo a situación? Teño moi boa pinta as dúas. Sí? Sí. Vamos Pero- deixalo po final ata probala. Xa, pero a ver, ti xa tes claro cal das dúas máis ou menos... Teño unha idea. Ui! Ainda nos probou, Ainda nos probou. Vamos a preguntar ás compañeras que ten por aquí. Hola, que tal? Hola. Como te chamas? Paula, Paula, de onde ves? de Brión. Ah, eres de Brión? Ah, Sí. vale, me quedo longe de aquí. Paula de Brión, ti eres moito de postres? Sí, a verdade é que sí. Pero que postres te gustan? Nutella, Claro. chocolate sobre todo. Ajochada toda, non? Sí. Claro, sí. E con que acompañas? Con pan ou así a pau Con seco? pan, con pan, Ou eres de con meter o coitelo e pa dentro? Alguna vez sí que fixen. Pero riquísimo, non? Sí, sí. E as bicas? A bica tamén me gusta. Pero móllala, non a mollas, No, sola. a pau seco. Sí, eso vai sola. Vamos a preguntar a outra máis, veña, a última. Hola, que tal? Hola, ¿qué tal? Como estás? Moi ben. Como te chamas? Chamo Nerea. Nerea, de onde ves ti? Son de Santiago. De Santiago de Compostela, da capital, Nerea. Un aplauso para ela, que é de Santiago, home. Aí está. A ver, Nerea, postres sí, non? Eu sou moito de postres. O sea, da verdade, a bica nunca había probado. Nunca probaches? Nunca probei unha bica. Pois mira, hoxe temos dúas maravillosas e vas poder probala. Pois mira que guai. Vamos che deixar probala. E Perfecto. recordarlle á xente da casa que despois olvídenme que este venres, xa o dixen, tedes que mandar as receitas da torta de aniversario, porque este venres que é o que pasa? Sábelo ou non o sabes? Este venres- Facemos 100 programas. Efectivamente, Dío aí, sí. facemos- o que... Non sei como se di, bueno, 100 Facemos 100 programas. 100 programas. 100 programas do Voltas co Plato. Un aplauso para ela, home, un aplauso. Seguídenos en Instagram, vale? Seguídenos en Instagram, que temos aí toda a receta. Bueno. Que é eso? Unha granxa. Que é eso? Que pasou aí? Que pasou aí? Todo mezclado. Que? Stop! Wait a minute. Está todo, non? É un pallo. Acabo de ver un pallo. Vamos a abrir, veña, abrimos. Mi má, acabo de tolear con eso, Mi má, a ver como está. Mira. A ver. Mira, a branca de Begoña, A branca o estilo de donde? De laza. De Laza. Bicos Que a todos. maravilla. Bicos á xente de Laza, que fai unha bica bicos aos das bicas. Por dar bicas todas. Vale emplatar, non? Sí, vou Vamos emplatar. ver a de Xulio, veña, vamos ver a de Xulio. Muy bien. Xulio, Ahí está, mira como arrecende. Oh,
Ai, Dios, ahora apetéceme, porque, sabes que? Ahora é unha boa hora tamén para tomar un café. Claro. Sabes, un algo. Entonces ahora entra ben isto. Claro que sí. Sí. Mira, Oh. mira como fai a grasiña. Bueno, pues vamos a emplatarlo. Veña, sí, vamos a emplatar e vamos chamar a Maribel, veña. Maribel, levántate e ven xunta a nós. Un aplauso para Maribel, que está hoxe con nós. Na volta co prato da televisión de Galicia. ¿Qué te parece, Maribel? Moi boa pinta. Que? Tenche bo aspecto, sí. Sí. Como ves? Vexo Ben. Mira, e ahora, ben. como ben dixo Cañotas ao principio, acompáñase de azúcar e canela, entón é bueno rematar un pouquiño de azúcar glass mesturado con canela. E digo eu, de que era a túa bica? A túa bica de que levaba? De chocolate branco. Ah, de chocolate. De chocolate blanco. E a salsa que estás facendo? Un salteado de froita seca e froita fresca. Froita seca e froita fresca. Vale. E agora un pouco de azúcar glass. Le da un poquinho de azúcar glass e canela. E estaría. Bueno, vamos xunta a Begoña, veña, vamos a estar lá xunta a Begoña. Mira, A ver, Bego. vouche dar a probar, queres? Sí, claro. Veña, que cho prometín. A ti non Queremos, che... Queres probar? Tofe, a ti non che vou dar porque ti vas probar agora. Vale. Entonces, primeiro teño que probar eu, claro. Que jeta tes. Está boa, Oh, que maravilla, Begoña. Está boa. Que maravilla. Oiches, a salsa esa túa... Véndese por litros. De que? De toffee, de toffee. Sí, pero de que? Que leva o toffee? Caramelo. Xa está. Salsa de caramelo. Caramelo, 50 euros un show. Podedes tamén chamar, porque hai outra pregunta máis. Hoxe lanzamos as dúas. E vos chamade cando que irades, vale? 664-483-419. De que é a salsa de Begoña? De... Caramelo. Perfecto. Xa Caramelo. Está. Xa está, nada máis que decir, xa está. Bueno, vamos para lá. Vente por aquí comigo. Ah, temos unha chamada aí, ves? A mí se me parecía que ia chamar a alguén. Ponte aquí. Vamos alá. Cesario. Cesario, estás aí? Dime. Que tal, como estás? Ben. Eres das Pontes, non? Sí. Fermosa terra. Bueno, vouche facer a pregunta dos 50 euros, vale? A quen se lle pasou pola cabeza, quen tivo a maravillosa idea de botarlle chocolate á súa bica? Xulio. 50 euros que marchan para as Pontes de García Rodríguez. Ti eres de postres, eres de postres ou non, Cesario? Sí. Sí, pois tens que vir un día aquí traer unha receta e máis papar un postre, vale? Vale. Veña, un bico. Gracias. Chao, un Gracias. bico. Chao. Chao. Bueno, Maribel, chegou a hora, tens que probar as dúas, vale? Eu, Vamos mentres tanto, vou ter que ir repartindo outros 50 euros, pero ti Vou vai probando. probando. Ti vai probando. Perfecto. Aí temos, por un lado, a de Xulio, a bica que leva chocolate branco con ese acompañamento de froita seca e froita de temporada, non froita fresca. Eso, Por chamalo así. Moi ben, froita seca e froita fresca. E por outro lado temos a bica branca da nosa queridísima Begoña, acompañado con... Caramelo. Ajá, 50 euros en show. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Con quen falo? con Chelo, De onde? de Coruña. Moi ben, Chelo da Coruña. Imagino que chamarás porque queres algo. Hombre, levo 6 meses intentando. Que dis? Pero, oiches, Dime. oiches, non ten 6 meses o programa e xa chamabas ti antes de que se fixera o programa. Pois sí, xa preparándome. Bueno, digo 6 pode Xa ser menos, sei, pero bueno, Chelo. sí. Bueno, pois vouche intentar dar os 50 euriños, vale? De que é a salsa que está facendo Begoña, o que fixo Begoña para acompañar? De caramelo. Correcto, 50 euros, moi ben. Moi ben. Venga. Pois tes que vir un día, non podes tardar 6 meses en vir, tes que vir un día, vale? Vale, venga, gracias. Veña, un bico Gracias. gigantesco, Chelo, chao. Igualmente. Adiós, Chelo, chao. Adiós. Uf, chegou a hora de verdade, Maribel, da Coruña. Por un lado temos esa bica que fixo Xulio con chocolate acompañado con esas froitas secas e de temporada. E por outro lado temos a bica branca de Begoña acompañada por ese caramelo tofe. Sí. Ai, Dios mío, Maribel da Coruña. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Están as dúas moi boas, pero hoxe gaña Xulio. ¡Xulio! Despois da derrota de onte, aí está, saltou a noticia, Metendo
Meténdolle o chocolate. Meténdolle o chocolate, Pero tens que probarla, ti tamén. No, ahora vou a probar cando remato o programa. Estás contento? Hombre, feliz. Maribel, pasáchelo ben? Moi ben. Encantada? Encantada. Queres vir outro día? Habrá que repetir. Por nós encantadísimos de que veñas. Señoras, señores, ata aquí o A Voltas co Prato, vale? Ata aquí o A Voltas co Prato. Mañán hai máis. Quen anda aí? Tedes nos que seguir nas nosas redes sociais. Xa sabedes que temos en Instagram todas as receitas. Despois tedelas penduradas na web da Televisión de Galicia. O que dicía, mañán hai máis. Quen anda aí? Mañán hai máis. A Voltas co Prato quedan agora coa actualidade informativa. Moi importante estar informado na Hora Galega. Na súa, na Galega. Chao.